navegamos entre as bateas dunha ribeira de salitre ben singular, onde o mexillón forma parte da súa alma, a ribeira de salitre de Vilaxoán. Pero seu relato mariñeiro ten moitos matices e nós queremos apreixar todos os matices e todos os sentimentos dos seus homes e mulleres. Por iso collemos rumbo ao porto de Vilaxoán. Ribeira de Salitre ben mariñeira é a de Vilaxoán, cunha confraría a que están asociados 150 mariñeiros que traballan o marisqueo a flote, a pé e artes como a nasa, a rapeta ou o boliche. Mariscadora é Lourdes Corvo, que nacendo lonxe do mar xa acadou a sabedoría mariñeira. Teo Cardalda foi mecánico naval e xa retirado dedícase a estudar a historia deste mar. Estamos nun porto con moita afección á canción mariñeira e para nós vai cantar todo Vilaxoán. Antonio Casás preside a Asociación de Veciños e van a agasallarnos cunha sardiñada con sardiñas pescadas na luzada. Loli López é peixeira na Praza de Abastos, traballando coa súa nai Mariloli Santa María, peixeiras cheas de encanto. Un mariñeiro con sabedoría é Jobó, que vai nos transmitir un amor especial polo oficio do mar. Pero empezamos a aventura falando cos irmás Tarrío, Manuel e Gelo, que saen xuntos ao mar. Nos xa heredamos tamén xa a rutina esa. É ben, un oficio... É bonito, o mar é bonito. E ir xuntos os dous, eso aporta ventaxas. Sí, realmente no. Mogollón, discutes... Claro, que a ver, ventaxa por haber. Noso é unha empresa familiar, sempre o foi. É bueno. Como dixo o meu irmán, pois a heredamos así, é bueno. Nos levámonos bastante ben dentro do que cabe. Se temos algún problema, cando o barco chega aquí, amarramos o pantalón, os problemas quedan aquí, despois somos irmáns, eso está ben. Pouco máis. Porque moito levades, cando empezaste ti, vos? Ti, Manuel, cando, con que anos empezaste? Con 20, 20 anos, un poquinho antes, aí, vamos 20. A ver si, aos 18 anos, máis ou menos. 18 anos? Sí, fai uns 20 algo de anos, non? Sí. 26 anos, non? E levas menos, claro, no, máis novo, pois, claro. Eu levo máis. Ah, levas máis? Levo, bueno, a ver, eu desde que tiña 12 ou 13 anos, sí. Pois me levo no branxa, iba con meu pai e con meu avó. E, bueno, despois o que é vivir do mar desde os 17 anos ou así, pois pues, hai 22 anos. Así que se pode dicir que tens máis experiencia que él. En días de mar? Sí, sí, así, claramente. Sí. Pero, en cambio, él... Tengo responsabilidad ahí en Riva do Seulón, por decirlo así, porque eres un patrón mayor de aquí de Vilaxoán. Sí. Desde fai casi 12 años. 12 años, sí. Bueno, xa eso gano, sí. Gelo, ¿y cómo ves que él es ese patrón mayor? No digo que no sea un chollo porque no haya conflicto, para que no lo tienen que criticar, pero el feito de que él toma esa responsabilidad. Bueno, a ver, siendo una cofradía pequeña tampoco es un cargo de moito... digamos, moi importante, importante, importantísimo, pero bueno, con normalidade, totalmente con normalidade. Si estás de acordo, que é un cargo importante, importantísimo. No, tiene sus responsabilidades, okay, pero claro. Se lleva con mucha tranquilidad, ya es una cofradía que no es muy conflictiva, es una cofradía relativamente pequeña, y bueno, lo llevas bien. No sé si ni te animarías o no. No, no. Mira, él di que es un chollo, di como que no es mucho chollo, pero luego no se anima. Se ha tenido una vida muy ocupada. Con el club de remo tenés mucho más. Sí, porque ti, efectivamente, hay que hablar de eso también, porque ti estás en los remos. Eres el presidente de remo, ¿no? ¿Y cómo levas eso? ¿Cómo es la actividad aquí de remo? A ver, dentro da modestia dun club, creo que, bueno, que estamos facendo a nivel deportivo, creo que ben, sobre todo é un club que traballa bastante as categorías inferiores, ou a canteira, que se di. E, bueno, depois, como presidente, pois, me tocou, e aí estamos. E dicir que, de alguma maneira, os irmáns Tarrío son os que mandan en Vilaxoán. Para nada. Pero son... Vilaxoán paro pouco, se xa notan. Por paro no club de Remo, para que non mando nin na casa. E aquí, desos dous solos, ou ides con máis mariñeiros? Estamos indo nos dous solos. Mientras aguantemos os dous solos, estamos os dous solos. Mientras el cuerpo aguanta. Despois, a mellor que edad, tendremos que meter xente. Porque me dicides eso, mientras o cuerpo aguante, porque notades que se fai moito traballo dous solos para este barco. A ver, evidentemente, aos oficios estes normalmente andan tres ou catro. Ya. Facelo o traballo entre dous,
é máis traballo, pero bueno. Tamén ten as outras ventaxas. Pero ventaxas, non aturas a nadie. No, hai outra ventaxa que está máis un pollo que no mente de todo. Non tens que esperar nunca por nadie. Nos vivimos prácticamente cerca, a 30 metros un de outro e tal. Echábamos un por outro e vamos por mal. Chegamos aquí ao muelle e digo, vai moito vento para nós. E damos volta. Se non temos que dar explicacións a nadie, ni... Tenga sus ventajas, ¿sabes? Y está claro, dentro del barco, está claro la función de que yo patrón, sí, como marinero. Sí, se le vamos así haciendo, sí. Es decir, porque podía ser, o sea, más bueno, pues lo levades todo entre. No, levamos todo entre todos, sí, no hay problema. Por consenso, vamos a decir. Por consenso. Por consenso. No hay. A veces los oficios acaban siendo mecánicos. ¿Qué manda más? Sí. O que chilla más. Pues espero que Omar. Os recolle moitos anos, ¿eh? Bueno, cando viñamos aquí a Viloxán, ustedes aí sempre no mar. Moitas gracias, Manuel. Encantado. Pero, muchísimas gracias. Vos. Tú y yo, muchacha, estamos hechos de nubes, pero ¿quién nos ata? Dame la mano y vamos a sentarnos bajo cualquier estatua, que es tiempo de vivir y de soñar y de creer que tiene que llover a cántaros. Hay que doler de la vida hasta creer que tiene que llover a cántaros. Palabras emotivas do poeta extremeño Pablo Guerrero. E traemos aquí a súas palabras porque queremos sentir a alma extremeña, porque Lourdes Corbo, mariscadora en Vilaxoán, veu de Extremadura. Hola, Lourdes. Hola, sí. ¿Qué tal? Bien. Estás aquí trabajando. Sí, ¿y ti qué tal? Yo estoy bien aquí. Muy bien. Pero ti está en un sitio muy distinto al sitio donde naciches. Pues ¿no? Sí. Viñen aquí a los 19 años. Sí. Desde entonces estuvo. Estás aquí. Pero no solo vienes aquí, te integraste perfectamente en este mundo. Sí. Porque ahora estás aquí trabajando y incluso eres presidenta de los mariscadores. Sí, son a presidenta das mariscadoras da cofradía de Vilaxoán. Que fermoso me resulta escoitarte falar en galego cun acento totalmente galego. A estas alturas da miña vida creo que teño un acento galego, porque de feito, cando vou a Extremadura... Te chaman a galego. Chámame ¿ves? Galego. Pero como te fales mariscadora? Pois me formei mariscadora porque eu... tiña que traballar, non tiña moito donde deixar o meu fillo, por entón tiña dous fillos. Ofrecéronme a oportunidade de traballar aquí, que polas horas do traballo se pode compatibilizar perfectamente, sí, co traballo da familia. Por eso foi que me decidí a empezar en este traballo, sí, sin ter a máis mínima idea do que era mariscar. Claro, non sabía absolutamente nada, nada. Hubo que aprender o oficio, pero se aprende. Coñecendo, non coñecía as especies, tuven que aprender a diferenciar cada un delas. Bueno, pero tuven compañeiras que me axudaron e me enseñaron, me axudaban se non era capaz de facer o pupo, as cales estoulle moi agradecida. Pois hoxendía pois sei como calquera delas. A decisión ao cabo dos anos a valoras positiva, non? A valoro positiva, sí, creo que compensa. É un traballo que ademais está moi infravalorado, sí, porque sempre se pensa, sí, sempre se pensa que os mariscadores, mariscadoras é a xente menos culta, menos intelectualmente menos, non? Sí, pero non é certo. Non, para nada. Para non, porque nada. Nos falamos con moitas mariscadoras, como agora contigo, e non é certo, porque falamos con persoas que nos transmiten unha cultura. Porque estar aquí xa é unha cultura, xa forma parte dunha cultura. Sí. Un parte da cultura galega, claro. E ademais hai moita xente que tendo estudios elixe voluntariamente si vir a mariscar, vir a claro, mariscar, estar no mar. Pues moitas gracias, sí, Lourdes. A ti. Un besito. Gracias por todo o que nos contas, De nada. Por teu amor a nosa terra.
O sal é unha materia que está inserida na alma da comarca do Salnés. Orixina o seu propio nome. E en Vilaxoán, nesta comarca, a industria da salgadura tivo en séculos pasados unha relevancia vital para a economía, pero tamén para conformar a idiosincrasia das xentes deste porto. Agora o ser da salgadura está na alma e na memoria colectiva de Vilaxoán. Vilaxoán foi unha das principales bases da salgadura, porque chegou a haber hasta 14 fábricas de salgadura. Caramba, porque, eran moitas, eh? Sí, pero que a exportación que se facía, facíase de aquí, porque había unha ventaxa que despois fixeron unha alfándega aquí, e os que elaboraban en Vilanova, en la Puebla, no Grove, tiñan que vir aquí para controlar a alfándega, non? De aquí salían os barcos. Tanta fábrica, como dicías, 14, claro, eso da noticia de prosperidade aquí. Sí. Se notaba esa prosperidade, ou era, quedaba pos catalanes, por decirlo así. Exactamente, sí, porque a xente, as mulleres que traballan aí no campo, tal, cando era a temporada da sardiña, pois baixaban a traballar, tal, pero non tiña, non, bueno, era unha especie tipo, non a esclavitud, pero bueno, sí, pero estaban xa baixo o pé do catalán. Que de partida, así sin máis, a xente se preguntará, estas construccións, que é o que son realmente? Son as pías onde se elaboraba a sardiña. Prácticamente estas son de principios do século XX, non? E a evolución da salgadura foi a conserva? Sí, porque, vamos, en 1815 ou así xa foi a decadencia. Sí. Empezou a decadencia, pero por culpa da guerra de Francia con Inglaterra, por culpa do sal, de todo eso, non? Que pasou? Que a ver esa pequena decadencia empezou a buchar a partir de aí tamén a o que é a xa empezar a conserva, non? Sí. E hubo tanta fábrica de conserva? Aquí hubo moita fábrica de conserva. Casualmente a última que se marchou hai 2 anos, que foi a de Quita. Aquí fábrica de conserva había unha, dúas, tres, cuatro, cinco fábricas de conserva. Cinco fábricas. Quedamos sin ninguna. De que te ve a ti todo este interés? Bueno, porque eres de aquí, evidentemente. Bueno, pues... pero non todo o mundo que é de aquí di, vou a estudiar isto, vou a escribir sobre isto, tal. Porque claro, ti de formación eres maquinista naval. Maquinista naval, claro. O sea que hai unha cousa moi diferencial, non? Que é dos ferros das máquinas a interesante pola historia. Bueno, claro. Pois é un hobby. Sí, penso que ten que ver ca túa profesión de... Bueno, marino, porque, pero as máquinas, porque os ferros non... Sí, non... pero bueno, é un mundo do mar. É, bueno, estás que está no mar, non? É un mundo do mar. Naval, sí, claro, no mar. Pero... Isto é moitos anos, claro, supoño. Sí. Toda a tua vida foi... Bueno, hubo algúns en terra tamén, traballando en terra, logo ao mar, e logo outra vez pois ao mar. E sempre no mundo da pesca, ou tamén no mercante? Tuve na pesca e na mercante. As dúas? E máis nos remolcadores, entre remolcadores. Ah, tamén. Bueno, os últimos 15 anos foron desmolcados. Sí. En que porto estaba? Estaba en Vilagarcía. Ah, estaba aquí en Vilagarcía. Bueno, estaba a tua terra. Sí. Quizá é a mellor época. É que era a mellor época, sí. Claro. Non sei se como traballo, se o mellor remolcador Europa, por lo menos está. Sí. Estaba na casa, estaba na terra. Oye, 15 anos, bastante bons, non? Un aspecto ese de traballo. E logo tiño tempo suficiente para ir investigando. Claro. Pues muchas gracias, Teo. Bueno, contanos estas cosas. Salvador, isto que vamos a ver é unha representación de Vilaxoán Canta. Vilaxoán Canta. Apoiado sempre por a coral polifónica Máximo Patiño. Acordamos cantar unhas cancións o lunes do Carme. E canta xente se xuntou o último ano? Pois, se digo, de 2 a 3 mil personas había aquí. Sí. Cantando, a veces había 300-400 personas, e a veces había... Caramba, 400 personas cantando e moito cantando. Pois cantarnos, porque hai cancións que sabe todo o mundo de vida. Bueno, pois ahora vamos a ver como é Vilaxoán Canta. Encima do pão da cruz.
mar proporciona un sentimiento de confraternidade que non atopamos noutros ámbitos. A xentes do mar teñen na súa natureza un sentimento de colectividade. Nace do traballo comunitario que se dá no mar e da necesidade de compartir o que se ten para ser máis fortes contra os vaivéns do vento e a marea. Unha sardiñada é unha desas manifestacións de confraternidade mariñeira. Nos aquí tamén celebramos o enterro da sardiña, sí. Máis setentenario xa aquí en Vilaxoán. Entonces pensamos que, por que non facer tamén o nacemento? Xa que morre a sardiña que aterramos, tamén tiñamos que facer o nacemento. Exactamente o nacemento en que consiste? Unha sardiña sin máis o que o facedes algo? No, a ver, a sardiña, por exemplo, que a temos aí, que cada ano a pinta un pintor local de aquí de Vila García. Este ano tocou a Pedrosa, entonces pois, temola aí, bautizámola o día da festa do nacemento da sardiña, que coincide coa noite de San Xoán, temola fogueira e tal, e asamos sardiñas, e traemos un grupo aí, grupo de música local tamén. Esta sardiña é do xeito, collida esta noite na Lusada, en parte que dixamos. Lusada, sí, pola a mañan cedo. A mañan cedo, sí, as primeiras. Exactamente. O primeiro luz do día, efectivamente. E aí se colle. Exacto. Además notase ben que xa ves que está, sí, que é fresquiña, total. Que é do xeito porque ven da desmallar da. Sí. Aí se ve. Cantos días facedes? Pois eu vedes unha cantidad grande na festa de. Pois creo que na festa na que facemos nós do nacemento da sardiña. Do nacemento da sardiña. Do nacemento da sardiña este ano puxamos 200 kilos. 200 kilos, sí. No primeiro ano, como era unha cousa nova, estábamos aí, non sabía todavía o que podía pasar. Pois entonces puxemos 70 ou 80 kilos, pero este ano xa nos botamos a 200. Si, sí. E po ano, pois, habrá o doble. Po ano habrá que traer, polo menos. Habrá que traer algunhas máis. Por que? Se comeron todas? Se comeron todas. Pois tan boas. Sí. E cal é o segredo, a ver, para fazer unha boa sardinha así nas brasas? A ver, o secreto é que nunca hai malas. Nunca hai malas. Que non teñan a sangre dentro, pero nunca hai malas tampouco. Hai que darlles un punto en tostas. Exactamente, en tostalas, para que logo che pinguen o pan, ou reban o pan. Claro, para que reben o pan. Porque, a ver, dice que reben o pan, cando está no seu tempo a partir, sí, de San Xoán e tal, pola no pan, molla o pan, rebe, sí, o sí, asala rebe. Aquí se diga así, rebe. Exactamente, rebe. Entonces, creo que ven daí dos revenidas. Xa lo mesmo. Bueno, e isto que? Estará ou non estarán? Algúnas pode ser que estén. Algúnas pode ser que estén. Pero vamos a. Hai un maestro. Vamos a ver. O maestro asador. O maestro asador que nos diga que están boas. Esas xa se poden comer ben, non? Vamos a probar. O boda de rever, ves? Que molla o pan e solta xa. Vamos collernos aquí. A mollarlle. Claro. Así é como se fai. Como se debe de comer correctamente. Exactamente. Vamos a comer aquí. Vamos a probar. Que decimos, Antonio? Hai que lle quita a piel. No. Pero a mí gusta má piel, porque a piel, o estar tostadinha e tal, pois pues, está mellor, entendes? Están boas. Están moi boas, moi boas. Están riquísimas. Moi boas. Riquísimas. Moi ricas. Ahora que nos falta, un vasinho de viño. Un vasinho de viño. Teño. Bueno, vamos a brindar e logo continuamos. A la xente de Vilaxoán. Igual. Moitísimas gracias, Antonio. A ti. Unha cousa que me gusta saber sempre das peixeiras é se vos gusta o peixe. A non ser. Porque hai algúas que me dixen que non. Claro, na miña casa si, os fillos e todo, si. Os teus fillos tamén, que se vou. Son pequenos, seguro. Unha de 12 e unha de 17. Xa son Mirando a maiorciño, si. E agora pasamos por diante dunha muller importante para ti. A que si? Miña nai. A tua nai. Pois si, das persoas máis importantes. A que si? Pois sí. E aquí estás traballando con ela, non? Sí. Vamos pa dentro. Vamos pa dentro. A ver se eu tamén axudo un pouco. Me temo que non, pero. E logo deixamos de intentar. Bueno, vamos a saludar a tua nai. Hola. Hola. Moi bons. Boas. E que, está contenta que este aquí a súa filla? Hombre. Traballando. Hombre, al menos axuda un pouquiño, non? Pouquiño bastante. Mira que bo peixe temos aquí. O que pasa é que non temos moita xente nesta clase. Se tiveramos xente, nada. Bueno. Aquí andanos moito polas portas, pero xe. Moita venta ambulante pola calle. Pero fan vostedes a venta ambulante? Non, nos non.
A nunca pano, fixeron. Pano lo arrededor da plaza, xente. Sí. Sí, bueno, miña neta, en feito, que ten sí. un carro e ten ido vender cando que era, non era, cando era outros tempos. E cando estaba aí a conserva de cuca, aí, cando estaba aberta a fábrica, cando iba, iba a unha cando salían e vendía che moito peixe ali. E usted leva toda a súa vida. Me tiña 13 anos, xa non fui máis á escuela, xa non queria ir á escuela, porque mira, meu pai, meus irmáns, todos andaban a pescar, miña nai toda a vida, miña abuela toda a vida vendendo, a miña bisabuela, xa vemos de moitas generacións de vender o peixe, vemos de moitas generacións. E seguiremos, porque quedará despois ela, non? Dijo eu. Pero ti, sí que non fuches toda a vida peixeira. Non, eu non. Eu fun 8 anos peluquera. Sí. Cando salí do colegio con 14 anos, tiña unha tía peluquera, a min chamaba máis a peluquería que o peixe. Pero despois, cando tuve o neno que é o máis maior, como a peluquería tiña no, na mesma casa, pois ao final, cando el tiña un ano, decidimos cerrar, porque era toda a casa con pelos, toda... E o meu home, si, é que era o que traballaba xa no peixe... Vendía tiña... peixe xa, teu home. Si, o meu home traballaba canal, reparte restaurantes, e miña sogra tiña postos en Pontevedra. Entón, cando cerrei a peluquería, miña sogra iba a operar e acabín de peixeira, pero non por miña nai, acabei por miña sogra. E xa ten ganas de xubilarse ou non? De momento non. Ah, de momento, vale. Canto estea ben, canto estea ben, despois, se si me encontro mal ou tal, jubilareime. De momento, vamos tirando. Despois, hai que deixar as, claro, as novas caso, generacións. Claro, dicir eu, logo vivo xubilarse e... que o posto vaya a pechar. Ai, non, non. Eso non é o mismo, que jubilarse e que o posto se vaya. Non, eso desde logo que non. Bueno, non sei a miña filla, porque lle falas de peixe de vender e di que non. Bueno, pero para comer tamén diríase cual. Bueno, tamén o decía. Bueno, eu xa ningún plan de, daquela. E xa, desde agora é maravilla. Pero bueno, de momento da túa filla xa se verá. Sí, de momento está garantizado que o posto se... Claro. Pues muchísimas gracias. Bueno, gracias a vos. Loli e a Mariloli. Mariloli. Miquiño Loli. Ala. Cando vayades a votarlo, avisadesnos. Home. Claro que avisamos. Home, siquiera para vernos non un pouco na televisión. Sí, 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 que se vexe o peixe tamén. É que, home, o peixe xa ten que ver, pois xa vai aí grabado, non? Seguimos na busca da resposta á pregunta mar. Que ten o mar que esperta nos corazóns dos homes e mulleres que o comprenden esa paixón que o fai o seu verdadeiro territorio sentimental. Imos falar con Jobó, un mariñeiro de Vilaxoán que pode que nos traiga luz sobre a resposta. Un home enamorado do oficio porque nací prácticamente en él, desde que era rapaziño. Sí. Pois xa, ainda que andabas na escola, pois, como todos os rapaces, de pequeno, pois, cando podía no brau, aproveitaba eu con meu pai e a mamá. Entón, eso, pois, bueno, foi me chamando, foi metendo no corpo, e ao final, depois de casi 40 anos, aquí estamos. Estás fazendo un barco novo, sí, estou fazendo un barco. Tiña un barco e teño dous rapaces, esa é a pequena historia. E o enano este quixo deixar de estudiar, vendín o barco para quedarme con tal, e depois animámonos a comprar outro, uns papeles, e agora estamos facendo un, a ver se eu xa o meto de fondo, para que se quede el... Bueno, para poñer yo outro barco. Non sei o que me vas a dicir, pero é un sentimento profundo, interesante de facer un barco, ¿no? Porque un barco é a vida dun mariñeiro, sí, entón construir un barco, pero é como, non é o mismo, pero é como un fillo, que é algo que trae esa vida e que te vai, e que te vai servir para defender a tua vida, sí, ¿no? É algo moi similar, porque eu... levo ano e pico con ela, tombos e tal, e andas... E se estou facendo un pouco longe daqui, alá en Pontedeume, que é Castilleiro, se unha mar. Pero tira esa paliza que me dá a min... Sí, está lá, de volta. Pero estou... estes meses que estuvemos parados, ¿no? Que temos aí un tempo que é abril, maio, xunio, temos un paro nas artes. E eses meses eu repartinos e iba casi cada día, Sí. Agotío, xa ves, a autopista para máis o jasoi, máis sí, sí. comer. E entón agora teño que levar electricistas de aquí, amiguetes que me están axudando a tal, estamos entre todos planteando. É, sí, algo parecido a un fillo. Porque che gusta ver a evolución do barco? Home, por supuesto. Claro. É máis, non é que me guste vela, é que el, supuestamente os ingenieros son os que saben, sin, sí. sin duda ninguna. Pero o barco é a miña maneira. Claro. E vais a facer como eu queira. De feito, como andín xa reformar varias veces. Sí. Non obstante, non sei xa o botarei no mar, non sei como vai quedar no mar, pero en terra,
aos que fai o tío, que xa son algúns que ten feitos, según él, a xente que vai diz que vai ser o máis bonito que ten. Sí. Bueno, os retoques que este, porque eles levan anos facendo, pero eu levo anos, porque non sei tamén traballando neles. Meu, sí, e meu pai xa fixo tamén. Xa tuvemos 5 ou 6 barcos, entón, pues bueno, vas collendo o mellor de cada cousa. E o día que chegue, cando o barco botes ao mar, ese día é un día especial, vai ser un día especial. Para min, é sempre, sempre que sale o barco do Astillero, é unha alegría. Un pouco de mágoa, non sei se é alegría, tristeza, si. O sea, é todo en conxunto, é, é a tua vida. Exactamente, é unha cousa que se chama. A tua vida e a vida dos teus. Sí, a máis. Está ao redor dese. Vale dicirse dese obxecto que é un barco e ao redor dese se construye unha vida. Sí, sí, joder, vai, se construye unha vida. Hai que pelexar moito para tal, pois como todo o mundo que andaba mar, claro. Como se vai chamar o teu novo barco? O meu barco vai se chamar Pelonio 3, porque Pelonio 3. Nós somos da familia dos Pelonios. Sí. Entón, hai que seguir esa línea dos barcos. Sí, estuve a punto de poñerlle Jobó como eu, porque os meus fillos tamén chaman Jobó, os dous e tal. E xa un mote cariñoso xa, xa no povo. Pero a descendencia do mar somos os Pelonios. Son José o Pelonio, meu avó era José o Pelonio, meu pai é José o Pelonio e meu fillo maior é José o Pelonio tamén. Inda que depois temos tíos bueno, que tamén son Pelonios, de feito. Pois a ver se si efectivamente o Pelonio 3 é un barco moi mariñeiro. Sí, sí, esperemos, cara. E trae moitas alegrías. Home, eu penso que sí. Ten que traerlas. Moitas gracias. Ha sido un placer. Foi un placer, sí, señor. A cando que irades. Aquí estamos, dentro do porto de Vilaxoán. Luz de mexillóns e luras. Luz de sardiñas e de ollos de homes e mulleres que son mar en Vilaxoán. Levamos o corazón convertido nunha bitácora que enchimos cos sentimentos que nos transmitiron o noso agradecemento a Vilaxoán. Agora é tempo de novos rumbos, porque a aventura continúa. Sempre Vilaxoán. Por Vilaxoán. Claro que sí. Vale.